estamos traballando con adolescentes que de alguna maneira, moitas veces inconsciente, pero de alguna maneira están decidindo que tipo, ou escollendo, que tipo de persoa adulta lle serve de referencia e a quen se queren parecer. A propia escola é unha xente socializadora tan importante que case o obxectivo fundamental é que saian ben socializados, que se saiban comportar de maneira correcta, e da maneira correcta de comportarse moitas veces a entenden como a socialmente aceptable para homes e mulleres. As rapazas van a ser moito menos disruptivas na aula que os rapaces, por exemplo. A maioría das rapazas van a ser moito menos disruptivas que a maioría dos rapaces. Sempre podemos matizar estatísticamente moi significativo os diferentes roles que desempeñan. Seguimos constatando que acaban a etapa educativa previa moitas veces á universidade sen ocupar o espacio público de maneira activa, expresando a súa opinión, defendéndoa. É moi frecuente encontrar alumnas mudas, que teñen criterio, poñencho por escrito nun examen, defenden os seus puntos de vista por escrito, pero na confrontación ou na verbalización no gran grupo optan polo silencio e non se pode explicar todo coa timidez, porque non eran así de nenas. E é unha aprendizaxe complexa, entre outras cosas, porque moitas veces as docentes e os docentes non vemos as dinámicas de grupo desde unha perspectiva de xénero e entón non actuamos desde unha perspectiva de xénero. A interiorización é inevitable. Eu creo que aos 14 anos xa está moi instalada, pero tamén é certo que é moito máis fácil desaprender con 14, 15, 16 que a partir dos 40, que está moito máis instalado. Sí, pode haber unha contradición entre o discurso que lles lanzamos non de cara a igualdade, o que está promovendo o movemento feminista, e logo a realidade que ven na casa. Penso que realmente a distribución real das tarefas, sobre todo pois de cara a pensar na maternidade, o cuidado do fogar, pois sí que sigue habendo seguramente presión máis sobre as mulleres pois a hora de decidir a profesión, agora de acollerse a medidas de conciliación familiar, non? Que isto ainda se sigue vendo que na maioría dos casos pois somos as mulleres as que facemos uso desas medidas, entón isto siguen a velo. E claro, entendo que de algunha maneira isto as rapazas, as adolescentes, pois o teñen na súa realidade, bueno, espero que cada vez menos condicione as súas decisións a nivel profesional ou vital, pero bueno, creo que en certa medida eso sigue estando aí e seguramente é algo que teñen na cabeza no momento de pensar no seu futuro.